Os coros, lugares reservados para o clero, estaban xeralmente situados na nave central das igrexas, afectando a distribución arquitectónica das mesmas. No caso da Catedral de Santiago, o mestre Mateo construe un en pedra, substituindo o disposto por Xelmírez. Era unha obra grandiosa que ocupaba os 3 primeiros tramos da nave central e organizábase en 2 niveis de 36 asentos cada un, distribuídos nun orde xerárquico. De feito, probablemente este coro inauguraría a tradición hispana de facer dos coros da catedral verdadeiros espazos dentro do espazo. No museo expóñense pezas procedentes deste coro como as cabezas dos 3 cabalos dos Reis Magos, que formaría parte da fachada do trascoro. Nos primeiros anos do século XVII, debido aos cambios litúrxicos, o coro foi substituído por un de madeira realizado polos mestres Juan Dávila e Gregorio Español. Estaba formado por 84 asentos repartidos en 2 niveis e decorados con relevos. Este coro tamén acabou sendo desmontado a mediados dos anos 40, deixando despexada a nave central da catedral, tal e como a contemplamos na actualidade. Entre os anos 1995 e 1999, reconstruíuse parte do coro pétreo a cargo dos profesores Izquierdo Perrín e Otero Túñez, grazas ao mecenado da Fundación Barrié, contribuindo así a que poida ser visto nunha das salas do Museo Catedral. Canto ao cadeirado de madeira, este foi restaurado en 2004 co patrocinio da Fundación Caixa Galicia e pode verse hoxe no Mosteiro de San Martiño Pinario.